unha vez máis, a groma. Estes gromos son gromos de cultura, son gromos de xuventude, gromos de esperanza, gromos de futuro. Son os gromos que nós podemos fomentar contra aqueles outros gromos que o virus sementa ao noso carón, pero que non prevalecerá. Si prevalecerá esta xuntanza doxe, víspera do San Cibrao, patrono da vila, da cidade do Carballiño, que é unha cidade, é 16 de setembro. Día grande para o Carballiño, para a bisbarra, os da aldea, e vamos sempre na víspora do setembro ao Carballiño, á feira. Hoxe foi día de feira no Carballiño, e dábase ese fenómeno natural, humano, que é a irmandade entre os da vila e os da aldea. Eu, por sorte, acordei eses tempos, e a única obriga que teño é de que se perpetúe ese espírito. As formas, os formatos, como digan agora os que entenden, é o de menos. O importante é o espírito. Por iso aquí abaixo vedes unha lenda que escribiu no ano 1920 Vicente Risco, no primeiro número da revista Nós, e que di que todas as forzas do espírito están connosco. Esa é a consigna. Eso é o que nos convoca hoxe na Insua dos Poetas arredor dun grupo extraordinario, duns grandes músicos cimeiros na nosa terra, que é Luar na Lubre. Luar na Lubre descubre hoxe a Insua dos Poetas. Todo hai que descubrilo. A vida é descuberta. Imos descubrindo cousas de nenos, na adolescencia ainda descubrimos máis, facémonos adultos e seguimos descubrindo, e cando xa estamos á beira da morte, seguimos na descuberta. Esa descuberta é a cultura, non é outra. A cultura de noso, a propia, a que herdamos dos nosos devanceiros, dos nosos avós, dos nosos bisavós, dos nosos pais, dos que están e dos que xa non están, e dos que están preto de nós, dos que están a corón noso ao pé, noso, ao pé de cada día, e dos que están fora. Por iso, se me permitides, con todo o respeto e con toda a o meu agradecemento para os asistentes, para Luar na Lubre, para o señor secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, que hoxe nos acompaña e que é a autoridade que permitiu este concerto, pois eu, se mo permitides, o saúdo máis íntimo, máis afectivo, o que brota máis directamente do corazón, é para unha muller que está aquí, en primeira fila, que se chama Rocío Carbia, que naceu en Buenos Aires, como nací eu, e que sigue sendo, naceu argentina nos papéis, pero é galega nos papéis máis importantes, que son os papéis do sentimento, do corazón
e que alá, tan lonxe, inda máis agora, que non se pode viaxar, ela si pode, que é a grandeza que temos os galegos, que transgredimos, sabemos transgredir, e siguen indo e vindo, inda que pensedes que non. Sigue habendo os que van e os que veñen. Estamos aí, sempre estivemos, é cousa nosa no mundo. Pois Rocío Carbia é hoxe a convidada de honor deste concerto de Luar na Lubre, e é a primeira vez que esta miña amiga, máis que amiga unha irmá, ven a Insua dos Poetas e merece o aplauso de todos nós. Moitas gracias. E agora cedo a palabra ao profesor Valentín García Gómez, que é filólogo de profesión, como a min, somos da mesma arte, a arte das palabras. El desempeña un cargo fundamental, eu creo que o noso autogoberno, a autonomía pola que tantos galegos e tantas galegas suspiraron, tamén en Buenos Aires, en Cuba, en Venezuela, en Uruguai, en todos os sitios. Pois digo que Valentín, que exerce as responsabilidades, quizáis a responsabilidade máis importante da identidade propia, que é a lingua, que é o que nos permite seguir sendo galegos, e seguir estando no mundo con COVID e sin COVID, con pandemia e sin pandemia, pois agora vai ser quen vos dirixe a palabra. Moitas grazas. Moi boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas ao amigo e irmán Luís González Tosar, presidente da Fundación Insua dos Poetas, que hoxe nos acolle neste fermosísimo entorno. Saudarvos tamén, en primeiro lugar, pois ao Concelleiro de Cultura, ao amigo Diego, de Cultura do Carballiño, tamén a Rocío, xa homenaxeada, no nome ti personificas o Centro de Vedra, a Federación de Sociedades Galegas na Argentina. Acompáñanos tamén a directora do Museo do Mar de Galicia, Marta Lucio, que moito lle estimo tamén que hoxe se achegara a coñecer este lugar emblemático que para nós ten moitísima significación por moitísimas cousas, por todos os poetas, escritores que se veneran, que se recollen aquí, por a programación que segue facendo. Hai que felicitar a Insua dos Poetas porque en moitos sitios se están cancelando actuacións que son fundamentais para o noso tecido cultural, para o noso entramado cultural, e dende a Xunta de Galicia e do Goberno galego queremos mandar xusto a mensaxe contraria. Hai que seguir facendo cousas para que a cultura sobreviva, para que a cultura estea activa. E unha boa mostra disto está sendo a Insua dos Poetas. A Insua dos Poetas forma parte da nosa rede de dinamización lingüística. Aquí tivemos xa actuacións como puderon ser a de SES, como puderon ser a proxección da película do Último Afiador, e hoxe chegamos cunha actuación dun dos grupos emblemáticos de Galicia. Luar na Lubre non só é a Galicia interior, non só é a Galicia celta, non só é a Galicia mítica, senón que é un dos escaparates que agora mesmo Galicia ten en todo o mundo. A maior parte de vós coñecedero todos e todas e ides comprobar como hoxe estas palabras que eu digo non fan máis que ser de rigorosa xustiza para todos os seus componentes. E para nós é todo un orgullo na Consellería de Cultura e Educación e Universidade, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, poder terelos hoxe aquí, en plenas festas de San Cibrán, ese Cibrán do Carballiño que tanto nos marca, que ademais que é un dos personaxes das Morgas, Luís, que me está acordando a min agora, que vendo de frente o monumento Eduardo Blanco Amor, non? Esa ourensanía marcada pola xeración nós, no ano do seu centenario, este lugar que foi o percorrido tamén dese camiño dos homes de nós, e que sempre ten ese recordo tamén para a Galicia exterior. Aí temos ao Francisco Luis Bernárdez, a Blanco Amor e tantos e tantas que fora deste territorio levaron tamén a Galicia polo mundo. Iso é fundamental. Hoxe en día, que un dos grupos que máis está facendo, pois é Luar na Lubre. Por lo tanto, non vos vou dicir nada máis que isto, que lanzarvos a mensaxe de que sigades asistindo aos actos culturais, que non é nada habitual en Galicia topar un acto tan concurrido como este, tampouco non é nada habitual ter un espazo tan maravilloso como este para facelo, que sigades
consumindo cultura e asistindo aos actos culturais. Necesitámolo para sair desta travesía que estamos pasando, que un día, evidentemente, deixará a pandemia de existir, pero teremos que sair reforzados, como digo, dun período tan especial, tamén con o noso tejido cultural, que é moi poderoso e moi rico, como hoxe imos comprobar neste grupo emblemático que vamos escoitar. Moitas grazas, Luís, outra vez, por esta magnífica acollida, e quedades con Luar na Lubre. Moitas grazas. Somos Luar na Lubre, vimos da Coruña, estamos inmersos nesta xira de vieiras e vieiros, historias de peregrinos dentro desta nova normalidade que nos corresponde. E para nós é un auténtico placer
estar neste lugar tan emblemático, tan simbólico, que é este lugar de cultura, este lugar de natureza, e acompañados pois por todos vós. É triste vervos coa mascarilla, pero son os tempos que corren e temos que facelo deste xeito, e a nosa idea é que disfrutedes deste concerto, un concerto no que mesturaremos a nosa antiga música, música que levamos facendo máis de 35 anos, con o novo. E o novo é precisamente a presentación deste traballo que está en vixencia, 19º traballo da nosa traxectoria, Vieiras e Vieiros, historias de peregrinos, un traballo que resalta a figura do peregrino como portador da vieira, símbolo emblemático do camiño ou dos diferentes camiños que chegan a Compostela, que chegan a Galicia, e que fan os vieiros, que son tamén os diferentes camiños que de alguna maneira conforman toda esa chegada aos finais da terra. Abríamos con un poema, non podía ser de outro xeito, de Federico García Lorca, Un lugar de poesía, pois tiña que tamén estar impregnado de poesía, en este caso un poeta andaluz, pero que fixo 6 poemas maravillosos no noso idioma. Madrigal para a cidade de Santiago, ou Chove en Santiago, era o tema co que iniciábamos este concerto desta tarde e noite, e continuamos con outro dos temas, que é o primeiro que abre pois, a presentación deste novo traballo. Chámase No Cebreiro e é un homenaxe sentido a don Elías Baliña, o cura párroco durante moitísimos anos da aldea do Cebreiro, un dos grandes recuperadores do camiño actual de Santiago. Para don Elías Baliña, isto chámase No Cebreiro, e para vos tamén, No Cebreiro.
non socava no obra. Onde vai o teu ragondo que eu teño sede, non o poido atopar. Oh, vai. Onde vai o teu regondo? Eu teño sede, non o poido atopar.
de dos en dos, a subir vaca de dos en dos, como ia vaca o caracol, e sobe cando chove, e cando fai calor, os animais de tres en tres, os animais de tres en tres,